A conselleira do Mar, Rosa Quintana, visitou hoxe a feira Tuttofood, que acolle a cidade italiana de Milán. A súa presenza responde a un obxectivo claro, que non é outro que a promoción dos produtos das empresas galegas da cadea Mar Industria, que buscan novas oportunidades de negocio. Na feira, Rosa Quintana destacou a necesidade de dar a coñecer o bo saber das nosas empresas e tamén da calidade dos nosos peixes e mariscos. O que nos trasladan as empresas é que están enormemente satisfeitos dos contactos que están a facer, das oportunidades que ven e, dende logo, pois a verdade é que Galicia necesita recuperar ese pulmón no comercio internacional, un pulmón que lles ven dando salida a todas estas industrias que souberon adaptarse ás necesidades da pandemia, souberon cambiar as súas estrategias nun tempo moi curto e traballar non só para Canal Oreca, sino tamén para o retail nas grandes distribucións. Así é que seguiremos traballando cas empresas na búsqueda e na presentación dos nosos produtos en todas as feiras a nivel internacional. Para o ano que ven estaremos en 12 feiras, farémolo baixo esta campaña de Galicia sabe amar, unha campaña que ven a representar ese amor que Galicia ten por a calidade dos seus produtos do mar, pero tamén nunha homenaxe a todas as xentes que traballan día a día para conseguir eses produtos de calidade para todos os consumidores. A Feira Internacional Tuttofood, cun carácter bienal, está considerada o maior evento alimentario máis importante de carácter multisectorial de Italia. Dase a circunstancia de que esta é a quinta feira na que participa este ano a Consellería do Mar.